Pois resulta que este fin de semana pasado, ou non sei que día, víronse unhas luces no ceo así, e a xente pensou que era un meteorito, ou que eran ovnis, ou algo así extraordinario, non? A ver, extraordinario era, porque eso non se ve todos os días, non? A xente así como fascinada de que cousa máis impresionante, que guapada, unhas luces no ceo. E que era? Merda! Sí, merda espacial. Isto é o que nos faltaba. Mira, non nos chega ca merda que hai nos mares, na agua, no río, nos montes, que vas a dar un paseo por aí e sempre arde a topar merda. O dere que agora hasta temos merda no espacio. Bueno, agora non hai tempo que hai. E o carallo é que quedamos como que guapada. Pois é merda. Basura, basura. Hostia, que xa parecemos que temos o síndrome de Diógenes, joder. Temos o planeta feito unha merda e agora emporcamos o espacio tamén. E queren ir a Marte. A que? A que? A levar máis merda. Xa estou así. Deixai de tirar por callada, que xa hai plásticos na comida que comemos, hai plásticos correndo por nós. Vamos quedar emplastificados, como os libros a principio de curso, o de nos poden declarar oficialmente come merdas. E hasta por riba é merda que non abona. Inda se servira para iso, inda tiñan aquel. Pero non, nin para iso vale. Sabedes que? A próxima vez que te manden á merda, quédate tranquilo. Non fai falta que vas a ningún lado, porque xa estamos rodeados. Xa temos hasta dentro. Sabedes lo que vos dijo? Sí. Que vaya ben. Que boa falta vai.